Dios. Fai uso da palabra. Oye, a medalla na súa representación, don Carlos Mella Villar. Ten a palabra. Por Dios. A Fundación Otero Pedrallo, a Fundación Castelao, a Fundación Antón Losa de Diegue e a Fundación Vicente Risco inmortalizan nomes senlleiros da xeración nos, despregando un traballo do que toda Galicia se beneficia. Non é arriscado decir que Galicia non sería o que é hoxe sen o traballo e o esforzo daqueles devanceiros que nos marcaron o camiño.